Aprender galego é máis fácil cando hai quen che axuda. Grazas ás persoas galegofalantes, o idioma segue vivo e chega a novas voces. Estas son dúas parellas lingüísticas do programa Elos, que mesturan acentos, culturas e moitas ganas de falar galego. Eu son Malena, son de Madrid, e ele é a miña parella lingüística. Eu son Miguel e son de Santiago. Eu son Paula, de Uruguai. Eu son Adriana, de Suíza, filla de emigrantes de Cabana de Bergantiños. Descubrín o programa Elos polas redes sociais e quería empregar máis o galego e pensei que non había mellor xeito de facelo que cunha persona que quere aprender a nosa lingua. Eu quería integrarme na cultura e comecei polas foliadas, despois apunteime a pandeireta e o último que quedaba é máis importante, aprender galego. Decidín participar no programa porque me gusta moito compartir o galego con xente de fora e ver como van descubrindo. Quería practicar o idioma cunha galego falante e probarme a mí mesma que podo entender e facerme entender en galego. Cando falas con alguén de fora é moi interesante e ao final ti tamén aprendes. Gústame moito en Xebre e as palabras que me ensinou Miguel acordome sempre de doado, que sinxelo, polo distinto que do castelán. Non sei cal é a miña palabra favorita, pero a palabra máis difícil de pronunciar para min é xeonllo. Practicar con alguén de fora é moi enriquecedor. Dá gusto ver como se esforzan por aprender a nosa cultura. Encántame o feito de poder partillar historias, datos curiosos, gustos e poder intercambiar coñecementos sobre algo tan bonito como unha lingua. O único importante aquí realmente é querer axudar a túa parella lingüística. Que mellor maneira de manter viva a lingua que compartila. Falar galego é máis doado cando fas acompañado. Anímate a participar en Elos. Fasnos falta, anímate!